Fai tempo que o Concello de Bayona está optando por poñer as persoas no ámbito da mobilidade no centro e por tomar decisións que permitan, non, pois, facer que sexa unha vila amable, non? Unha vila que ademais é certamente moi fermosa porque ten uns valores paisaxísticos realmente salientables, non? E merece ter unha trama urbana que se corresponda con esa beleza, non, que ten este concello. Estamos a falar da remodelación da contorna do Paseo Pinzón. É unha obra moi importante, supera o 1.700.000 euros. Estos recursos extraordinarios son unha, como foron un mandato pasado, non, o de Porrense e tal, ou agora pois o Reacbon son unha oportunidade para facer estas intervencións que de outra maneira sería moi difícil facer. Ou demoraríanse no tempo ou remataríanse facendo pois sin ambición. Para min hoxe é un placer e un orgullo poder asinar este convenio que vai a cumplir cun dos obxectivos tamén deste alcalde, non? Porque ese espacio é un espacio que está esquecido dende fai moitísimos anos e donde nunca houve unha prioridade para os gobernos conservadores do noso concello, porque nunca se pensou nos nosos veciños e veciñas. Eu quero recordar que o Paseo de Pinzón é un espacio central de Bayona que vai a ser, polo tanto, remodelado coa axuda do plan Reacpón e que se vai a adecuar como miradoiro sobre o mar e tamén como unha zona de esparexamento.